Ola, Fran, boa tarde, un saúdo. Xa inscribichedes na Liga Javi Avilés, que é o que vos pode aportar, características ou defines, onde o queres usar? Ola, bo día, Emilio. Bueno, pois penso que nos pode aportar moitas cousas, non? O primeiro, desborde, talento, velocidade, bos centros, bo balón parado ofensivo, bo disparo. Penso que ten moitas cousas que nos poden axudar a ser mellores e a poder tamén pois ser máis determinantes en ataque. Por esta mesma mañá preguntei a Carlos Pita cales eran os objetivos prioritarios para reforzar o plantel neste mercado de inverno. Falau o lateral esquerdo tamén dun centrocampista. Bueno, a ti que che corre máis presa, un lateral esquerdo ou un centrocampista? Bueno, penso que o que dixo Carlos está moi ben dito. De maneira interna xa conversamos e un pouco pusemos ideas en común e a partir de aí pois tamén a ver o que se vai dando nestes últimos días e momentos de mercado e a partir de aí pois seguro que o clube constame que está a traballar para facer o equipo máis competitivo posible. Bueno, falantes a baixa de Alberto por sanción, Panti lesionado, non están entrando nos plans nin Neire Lozano nin Bruno Pirri. Quen será o titular por moda baixa de Alberto en Albacete no eixo da defensa? Bueno, pois ao final temos as opcións que coñecedes, non? Durante a semana fomos vendo, fomos traballando, aínda nos queda unha sesión máis de adestramento, pero penso que xa o temos claro e que o equipo vai estar organizado e vai defender ben e o domingo pois á tarde xa sabemos o que realmente decidimos. Bueno, como analizas o Albacete de Rubén Albert, recén ascendido en promoción de ascenso e cunha virtude moi clara, non? É o equipo que menos ocasións necesita crear da Liga para marcar. Bueno, pois penso que a revelación da temporada, non? Ao final están a facer moi ben as cousas, creo que cunha idea de xogo moi clara, cun equipo que ten claro que xoga no momento ofensivo, no momento defensivo e tamén nesas transicións. Como ben dis, é un equipo que non é sinxelo facerlle ocasións claras de gol, é un equipo que tampouco necesita facer moitas para poder coller vantaxe ou puntuar no marcador. Entón, bueno, pois tendo en conta os seus puntos fortes, pois tamén buscar onde pensamos que podemos ser mellores que eles con nosos puntos fortes para tratar de facerlles un partido complicado, un partido no que non consigan estar cómodos e buscar tamén, insisto, eses puntos fortes nosos para tentar de coller vantaxe e de traer a victoria para Lugo. Buenas, mister. Os vais a enfrentar a un entrenador que quizás el que mejor conoce al Lugo de la categoría. No sé si es una desventaja o también vosotros que lo conocéis más a él, los jugadores, os puede ayudar. Bueno, pues creo que sí que es verdad que es el que probablemente más conozca al Lugo de la categoría, porque tú realmente para conocer las cosas, cuando realmente tienes la mayor parte de la información, es cuando estás dentro de ellas. Creo que sí que es verdad que él nos conoce de manera interna, nos conoce de manera individual, pero los chicos y el club también le conoce a él, ¿no? Entonces creo que por ese lado estamos, entre comillas, en igualdad de condiciones. Bueno, la realidad es que es el último partido del mercado, como bien dices, pues probablemente todos los entrenadores preferimos jugar con el mercado cerrado y a partir de la semana que viene así será para los entrenadores, para los futbolistas y para todo lo que envuelve al club, que sobre todo pues para los niveles de estabilidad pues creo que es algo importante. Siempre has dicho que en esta lucha ahora dirías que Lugo esté 3 puntos por encima del descenso, 4 por debajo como está ahora. Bueno, en toda esta etapa en segunda nunca ha estado a más de 4 puntos, cosa que ya es para valorar la trayectoria del club en estos años, pero también para darse cuenta de que, bueno, mejor no empeorarlo por si hay que hacer algo que nunca se ha hecho. Sí, la realidad es que sabemos que el camino va a ser largo y que va a ser duro, pero la realidad es que también necesitamos ganar
para aproximarnos a esas puntuaciones de objetivo. Por eso el domingo tenemos la oportunidad, hicimos una buena semana de trabajo, tenemos por delante la oportunidad para esas sensaciones que el equipo transmitió el domingo pasado con el Villarreal B, darle continuidad y esos ajustes o esos detalles que no nos permitieron encontrar la victoria, pues intentarlos poner de manifiesto desde las 6:30 en el Belmonte. Seguro que si ganamos, entendemos que ese camino pues damos pasos hacia adelante, que al final es lo que pretendemos todos. Hola Fran, boa tarde. Boa tarde, Millán. Máis algo das virtudes que comentas de Javier Avilés, onde o ves en banda dereita, tamén en banda esquerda, de segunda punta. El comentou esta mañá que a súa posición preferida é a dereita, pero onde o ves ti como alternativas? Bueno, pois penso un pouco que xa o dixeche, non, Millán? Que pode xogar en dereita, pode xogar en esquerda, pode xogar de segunda punta e despois, pois dentro do contexto que temos e os xogadores cos que afrontemos toda esta segunda volta, pois en lugar a dúbidas buscar o espazo no campo no que maior rentabilidade e eficiencia lle podamos sacar. Por outra banda, como valoras o debut en Liga de Andrés Castrín, unha situación complicada en inferioridade numérica e onde competiu máis que dignamente? Pois moi bo, a realidade é que xa viña adestrando con nós durante un tempo dunha maneira moi boa e penso que estaba a competir tamén co filial moi ben, xa comentara, non? Que nas últimas semanas incluso penso que demostrando pois estar moi preparado para a categoría na que competía o filial, controlando todo o que sucedía nos partidos, e a partir de aí apareceu a oportunidade de competir en segunda división e estou de acordo contigo en que tamén o fixo dunha maneira moi digna e alégrome moito por ele, animo a seguir traballando para poder volver a ter oportunidades e sobre todo para poder volver a demostrar que pode estar preparado. Bueno, pois ao final non vou descubrir eu a Rubén Alves, non? Penso que é un exemplo tamén no que mirarnos para todos os adestradores da canteira galega, non? O recorrido, o esforzo, o traballo, a cantidade de éxitos, a cantidade de experiencias, pois unhas máis boas, outras máis malas, bueno, como a vida mesma, como a vida do adestrador, e a partir de aí pois chegar o seu momento e aproveitalo, demostrar que está preparado, demostrar que ten talento e aínda por riba pois conseguir estarse casi convertindo no equipo revelación en primeira división. Alégrome moito por ele, alégrome moito polos técnicos galegos e insisto, pois é un pouco un camiño que queremos marcar para todo o mundo e tamén un camiño no que mirar para intentar de seguir pasos semellantes. Hola Fran, bo día. Bo día. Parecense en algo o Lugo de Fran Justo ou Albacete de Alves? Bueno, penso que similitudes temos, non? Ao final, seguro que os dous hai moitas cousas que temos en común que nos gusta ter no noso equipo. A realidade é que, bueno, nos levamos 2 meses traballando e el leva un pouquiño máis. Tiveche a oportunidade de ver o encontro da primeira volta entre os dous equipos? Sí. Serviuche algo como referencia? Bueno, e que che serviu de referencia? Bueno, penso que me vale máis de referencia os últimos encontros do Albacete co da primeira volta. Seguro que tamén podemos de todo sacar cousas, pero penso que non é o mismo nin estado anímico, nin estado físico, nin a realidade do equipo a da xornada 1 cando xogaron aquí no Anxo Carro a como estamos os dous. Ves de cumprir 2 meses á fronte do equipo, que valoración faz tanto da categoría, se te sorprendeu, como do equipo? Bueno, a valoración que fago da categoría é un pouco o que me imaginaba, non? Isto é fútbol profesional, hai un nivel altísimo, hai unha exigencia tremenda e a realidade é que cada día que vas convivindo máis con ela vas aprendendo máis cousas e tamén che mentiría se non che dixera que te vas desenvolvendo mellor. A valoración que fago do equipo é que penso que me encontrei cun equipo que cunhas ganas de traballar tremendas, un club cheo de grandes profesionais e de xente moi preparada para afrontar situacións como estas e sacalas adiante.
Notache algunha evolución no equipo en todo este tempo? E en que apartados si anotache? Sí, claro que notei moitas evolucións, non é o mismo un adestrador que leva traballando 9 semanas cun equipo co que leva 2 días, e tampouco é o mismo que leva 6 meses ou 7 meses co que leva 2 competindo contra outros que levan 7. A partir de aí, pois, evidentemente, penso que non o teño que dicir eu, xa o pode percibir todo o mundo as melloras que se van vendo no equipo e, sobre todo, tendo en conta as circunstancias que se van dando e como somos quen de pouco a pouco irnos transformando, irnos reconvertindo para cada domingo tentar de competir da mellor maneira posible e de dar a cara. Consideras que o equipo está a dar todo o que pode de sí ou aínda non dá todo ou non pode dar máis? No, claro que non está dando todo o que pode de sí, porque se estivera dando todo o que pode de sí, penso que non acadaríamos pois estes últimos resultados que acadamos, que, bueno, se vamos a analizar os partidos seguro que son, bueno, pois detalles que non están vindo ao noso favor. Levamos 3 semanas seguidas, creo que encaixando o gol de rechace de Pau, algo curioso. A partir de aí, pois, o equipo que ten que seguir traballando, ten que seguir crecendo, ten que seguir mellorando, pois, canto máis recursos tes, máis melloras, canto máis tempo levas traballando, mellor equipo eres, no que temos que pôr o foco, entendendo tamén as experiencias e os partidos que vamos acumulando para ir aprendendo deles, como penso que le vamos facendo. Por último, van 24 xornadas, o equipo 21 puntos, quedarían por xogarse 18, é dicir, 54 puntos en xogo, e facendo unha estimación, o equipo necesitaría facer a metade, polo menos, dos puntos. Veo o equipo capacitado para facer 27 deses 54 puntos. Bueno, penso que eso todo son cábalas. O equipo que ten que centrarse en mañá facer un bo adestramento, facer un bo partido en Albacete, se somos quen de sumar de 3 en Albacete, seguro que esas cábalas todas pois salen xa de outra maneira.